a biblioteca de primaria. Este ano, co parte dos cartos do Plan B, compramos moitos libros de ciencia, algúns do clima, outros de meteoroloxía, e un cumulonimbo. Casi todos en castelán, pero tamén alguno en galego. Como facer unha caseta meteorolóxica, os símbolos dos mapas, ata dos rayos. Tiñamos tantos libros entre os que mercamos e os que nos deron polo premio do ano pasado, que ata nos animamos a facer unha exposición polo Día da Meteoroloxía, o 21 de marzo. Así o celebramos. Nos aproveitamos moito. Os nenos de sexto fixeron unos magníficos traballos, basándose en eles. Posoa este cúmulo nimbo. A ver se o ano que ven podemos aumentar a colección.